No salón principal dun antigo cabaré, cinco sombras misteriosas agardan pacientemente sentadas a chegada de algún cliente que decida contemplar o prometedor espectáculo integral que alí se ofrece. Pero a realidade é cruel, e a muller que protagoniza dito número xa é moi bella e non consegue atraer suficiente público, polo que aos decadentes traballadores do cabaré só lles queda o recurso de entreter as persoas que alí se achegan coa conversación, un tanto surrealista en algunhas ocasións que lles proporcionan. Esa sí que é unha fermosa historia e non a doditoso debate. A quen lle pode importar? Dende logo, a xente que eu aprecio, non. Non sei vostedes. Aquí ven xente moi rara. Son xente de a pé. Currantes. Diso de currantes como se fose garantía de algo. Antes era. Antes sería, pero hoxe non. A metade dos fillos de puta que coñezo son currantes. A moitos deles mesmo lles parece divertido este teatro de a patacón cos que nos castigan cada día. Algo teñen que facer os políticos para xustificarse. Poñémolos aí para ben administrar os nosos impostos. Non para que nos rompan a cabeza ca súa merda oratoria. Quen lle di que, no fondo, non están convencidos de que as decisións que toman afectarán para ben a nosa vida? Son políticos, non gilipollas. Ese é o seu oficio, non hai por que lles estar agradecidos. Ninguén lle aplaude ao carpinteiro cando remata a mesa. Repréndeselle cando remata mal ou tarde. Ou cando cobra de máis. Sabe desde algún carpinteiro que cobre de máis? O seu traballo non é exactamente o mesmo. Ni máis importante. A preocupación sobre o estado da miña vida e o da xente a que quero é abondo inquietante xa como para por riba andar preocupándome polo puto estado do país. Ninguén debera voltar, salvo que seña vasco. Sendo vasco é outra cousa. Voltar alí aínda fode. Nós somos galegos. Pensei que nunca ia desdicilo. Non tiñan que xuralo, nótese.